Bueno, pois estuvimos ás 12 na visita no Colexio de Bea no Villar Paramá, de Souto de Bea. E, bueno, ali había representación do Servicio de Transporte, representación dos pais, estaba o director, estaba eu e tamén estaban os técnicos da Consellería. Bueno, entre todos estuvimos ali mirando un pouco, un pouco, non, ainda foi un ratiño, e mirando distintas opcións. Por exemplo, os transportistas trouxeron unha serie de sugerencias que realmente no momento dado non habíamos caído en ningún dos que antes estuvimos falando deste tema, que poden ser bastante interesantes. E, bueno, hubo como catro solucións, non? Todas as solucións, evidentemente, 4 ideas de posibilidade de solucionar o problema da seguridade. Entonces, ora o que vamos facer pois a ver se podo para a semana, xa depende do traballo que os técnicos teñan, pero, bueno, o antes posible, pois que un técnico de aquí do Concello estudias 4 opcións que estuvimos así barallando para cuantificarlas, primeiro técnicamente e logo económicamente, non? E ver cal delas poderíamos levar a cabo para intentar reducir o problema da seguridade no centro. Tampouco creo que agora sea cuestión de decir vai por aquí, vai por alá, porque, como dixe moitas veces, o papel aguanta todo, entón, en teoría, todas parecen máis ou menos razonables, unhas gustan máis, outras menos, unhas ves máis fáciles, outras máis difíciles, pero, bueno, nin eu estou cualificada para, ni técnicamente, ni económicamente, non sei que problemas técnicos podo atopar, e non sei, estou falando de 5, de 20, de 40.000, non teño nin idea. Entonces, todos estivemos de acordo en mandar os técnicos que nos estudien as opcións que ali se barallaron, e logo, pois, intentar facer un traballo máis continuo, que non este tanto tempo parado. Depois o tempo pasa, a te das conta, pois xa empeza o novo curso, e claro, son obras que en inverno que os rapaces, se se poden acometer, non se poden acometer mentre este o centro. Entonces vamos a ver se damos agilizado a cousiña un pouco para ver se é posible levála a cabo. Por esforzo e por implicación por parte do Concello non vai quedar. Tamén sei que parte tanto dos APAs como dos transportistas ali se demostrou que todos estaban dispostos a aportar, e a veces mellor hai que perder unha serie de cousas para ganar outras, non? Pero, vamos a intentar entre todos quitar isto para diante. Eu confío en que así sea. Tocar a parte frontal do muro, intentando facer como un desglose, un desdoblamento do aparcamiento, que o autobús entrara dentro e ali acondicionar un pouco a zona para que podera girar e salir. Sobre todo, todas están relacionadas con estes 2 factores, me refiero que despois, pois si hai que vallar por un lado, vallar por outro, acondicionar e proteger a zona interiormente, non son unhas tan distintas das outras, son todas bastante parecidas, porque non, o centro é o que é,